contos. Pois el nunca irá falar de que existese ninguna. Isto queres ver é o seu primeiro día de traballo. Bos días. Bos días. Eu son Hansel e ela Gretel, aínda que non sei se non ser oleves. Eu son Gretel e ele Hansel. E que vos trae por aquí? Como sabedes, nós somos personaxes do conto A casiña de chocolate. E mire como temos os dentes de tanto comer chocolate e caramelos. Nós o que queremos é que en vez de chocolate e caramelos nos poñan goma de mascar sen azucre ou caramelos light. Ou mesmo froitas, amorodos, cereixas. Isto non podería ser. Con tanta froita pasarían a vida escarriados. E non poderíamos abrir o conto, cheiraría que apestaría. Ademais, doutor, vostede non pode facer nada por cambiar a casiña. Só pode axudarles dándoles un bo dentífrico. Xusto, ten razón a enfermeira. Deberedes lavar os dentes cada vez que comades unha lambretada. Grazas, doutor. Hai que pagar. Xa que pagaremos cando teñamos os dentes en carne. Xa empezamos ben. Bos días. Veño que perdo alento, pois vin un lobo na outra banda do bosque e non quero nin imaginar o que me pasaría se me visen. Tranquila, muller, non vai pasar nada. Dis que non vai pasar nada? Que pouco sabes. Duro neste mundo menos o que canta un galo. Cada vez que me acerco ao bosque ven o lobo e cómeme. E eu, que podo facer? Pois quería que me dese unha cremiña venenosa para dar polo corpo. Así cando o lobo me fincase o dente, sería lobo morto. Ben, vou tirar unha que ten algo de veneno, pero non lle seguro nada. E mire, doutor, non podería darme unha que tivese un outro bronceador? Así ao mesmo tempo que mataba o lobo, quedamos a niña. Vaya, esta carapuchinha é un pouco descarada. Toma a receita e marche. Que nos pague antes. Hei de pagar cando vexo o lobo morto. Bos días. Bos días. Ai, doutor, que problema tan grande teño. Estou engordando perigosamente. E es Espiñas de Ouro, a do conto dos tres osiños. Sonche, muller, son. Resulta que cada vez que unha nena leo o conto, eu teño que comer da comida dos tres osiños. Estou perdendo a miña fermosa figura. Ben, vou che dar unhas pastillas laxantes, pero non lle aseguro que adelgace, pois se ten que comer tanto. Ai, non me asegura nada? Pois a cobrar cando adelgace. Outra vez se vai sen pagar. Ola, sinto moito vir así, toda porca, pero eu son Cincenta. Cincenta, pobre. Sente. Ai, teño os peliños peitiños, despeitos cheos de chagas. E logo? Resulta que o zapato que me traen a probar non é do meu número, pero eu quero sair da miseria e meto o pé nel como podo. Ben, vou che dar un remedio caseiro, pois non tes pinta aquí de ter cartos para a boquiza. Darásle todas as noites unhas fregas con mexo de rapaciña. Grazas, doutor, gustaríame pagarlle, pero venme que son unha aposta. Non se preocupe, vaya tranquila. Ai, un lobo! Tranquilos, eu son o lobo do conto A Carapuchiña Vermella e estou só programado para comer carapuchiñas. Os demais podedes estar tranquilos, eu son un bo colega. E outra logo por aquí? Resulta que as carapuchiñas de agora xa non son como as de antes. Antes eran brandiñas e zumarentas, mesmo daba gusto comerlas. Agora comen tanta fibra e fan tanta gimnasia que xa non hai que lles crave o dente. E que quere que faga eu? Quero que vostede recomende na televisión, na prensa e nas súas conferencias que as carapuchiñas de agora coman.
papas de fariña de trigo, fariña de 5 cereais, iogures, etc., para que logo estean máis blandiños. E vostede un pouco desvergonzado, non lle parece? Marche de aquí agora mesmo. Que nos pague antes. Vaya día que levamos, non cobramos unha cadela. Pódese pasar. Pase, pase. Que vos pasa? Non nos gusta como remata o noso conto. Pois a min paréceme que ten un final moi fermoso. A mí tamén me parece, pero eles din que non. Non é xusto que nos acollamos na nosa casiña a Brancaneves e que Dogueda se case co príncipe. Queremos desfacernos do príncipe e que un de nós case con Brancaneves. Como? Él non se explicou ben. Nos non queremos matar ao príncipe. Só queremos que Brancaneves non se vaya con él. Eu? Que podo facer? Pódenos dar algo para medrar. Logo, Brancaneves poderá elegir cal dos sete lle gusta máis. Casar co que máis lle guste e seguían vivindo todos juntos. Ben, voulles dar unhas vitaminas, pero non creo que cheguen ser tan altos como os príncipes. Pois eu non os quero ni 1 milímetro menos. Non sexas mala, Neviñas, que a altura non é todo. Non che vai faltar de nada. Xa sabes canto te queremos. Grazas, doutor. Estes xa non preguntan canto. Bos días. Bos días. Eu son a madrastra de Brancaneves. Este é o meu veciño Basílio. En que podemos servila, señora? Parece unha tolería, os tempos que corren, ter que emplear a Brancaneves. Para ser máis guapa que ela, só teño que someterme a unha operación de cirugía plástica. E quería que vostedes me fixesen esa operación. A operación non lla podo facer, pero receitareille uns bons produtos de cosmética e veremos lo que fan. Grazas, doutor. Cando sexa muller máis guapa do mundo, irei aquí. E non só lle pagarei, tamén lle darei propina. Vaya negocio, non gañamos nun patacón. E iso non é o peor. O peor é que aí hai unha morea de rapaces en manifestación contra vostede. Revolución, revolución, revolución. Doutor, que lle fixo os nosos contos? Eu non fixen nada. Como que non? O lobo non pode comer a carapuchiña. Os ananos non son ananos. Brancaneves non casa co príncipe. Que nos fixo? Diga, que nos fixo? Onde están nosos contos? Eu pensei. Vostede non ten que pensar nada. Xa pensaron os escritores que fixeron os contos. Total, para que? Agora el quere amolalos. Perdade, eu... Non vos preocupedes, que isto é só un conto. Ah. Esperemos que este relato lles gustase e se así non dubiden en recomendárllelo ás súas amizades. Grazas.